Hoxe temos os protagonistas e ás veces o que é a protagonista normalmente nun acto de presentación dun libro que normalmente é a autora, case en exclusivo, pois neste caso para nós é un acto moi importante, moi simbólico e temos que compartir desde logo este protagonismo na vida. Tareixa Nedo Regal é a autora do libro que tedes o vosso dispor. Ela é licenciada en Ciencias Sociais e Políticas, máster en Estudos de Xénero e en Terapia de Reencontro. Segundo ela mesma afirma no libro, o Sindicato Labrego Galego foi sempre unha organización especialmente próxima, en sintonías e en apostas. Leva colaborando décadas, actualmente traballa dende hai máis de 7 anos en formación e organización interna para favorecer unha maior implicación sindical das labregas e dos labregos. Nós temos que agradecerlle moito a Tereixa esta posibilidade de plasmar e de poder contribuir a facer memoria e a trasladar polo libro, pero non só isto, porque tamén nos está axudando moito a aprender como facer ese traballo colectivo que queremos facer e como poñer nas mans dos labregos e das labregas deste país todas as ferramentas para ter a nosa voz e defendela nós mesmos nos sitios. Coñece a Lidia desde os anos 80, cando desenvolvía Lidia a súa actividade sindical en Lugo, e actualmente esta proximidade proporcionoulle unha oportunidade que ela define da seguinte maneira: é unha oportunidade única de coñecemento desde o corazón, desde as entrañas, que posibilita unha comprensión fonda da muller, da sindicalista e do significado tamén da figura de Lidia Senra. A súa postura non é unha postura allea, nin é unha postura que non estea apaixonadamente situada, que é os termos que ela entrega, pero non por isto ten menos rigor ou ten moita importancia todo o traballo de documentación que ela fan. Ela di que se sinte nunha sintonía profunda, evidentemente, co noso mundo, co mundo da aldea. Esta sintonía é froito de anos de convivencia diaria e de loitas compartidas desde o día en que decidiu volver a Galicia, no ano 79, situándose vitalmente no contexto da aldea e desde unha opción, para ela foi unha opción existencial e unha opción tamén política. A súa vida en Romarí e nas demais aldeas de Abadín, onde viviu durante 15 anos, así como o traballo realizado coa xente labrega ao longo de máis de 25 anos, fixeronlle xurdir dentro dela unha atracción vertebradora, case que fundante polo mundo labrego. Unha cordialidade fonda que non pasa pola nostalgia ou a idealización dun tempo pasado, mais si unha cordialidade tecida de afinidade e de simpatía básicas con este mundo, que busca comprender cunha ollada crítica e que ademais nos últimos anos desenvolveu unha clara perspectiva de xénero. Esta atracción e esta cordialidade non fixeron máis que acrecentarse co contacto coas mulleres campesiñas de Centroamérica e sobre todo coas mulleres indígenas das aldeas de Caabón de Guatemala. Unhas e outras mulleres forona remitindo ao sentido fondo da existencia, redimensionando de raíz o xa descuberto e vivido nas aldeas de Galiza. En palabras da mesma Tereixa, desvelar estas proximidades físicas, afectivas, ideolóxicas e vitais é un primeiro paso que clarifica o punto de partida deste libro. Que no lea saberá de onde sinto e miro, dende onde penso, analizo e comprendo, dende onde me movo no presente e de onde soño o futuro, e dende esta experiencia das mulleres, desde a situación das mulleres, desde as vidas das mulleres e das mulleres labregas, desde onde quero mirar e comprender a historia e a sociedade actual.
terra lévoa nas uñas, feliz e magoando, lévoa no corpo. Toda eu estou feita de terra. Eu creo que a terra fala, e eu falo para falar da terra. E eu falo porque a terra dice cousas. Demos moi bo día a todas e a todos. Comezo con esta cita de Luque Gómez, coa que tamén introduzo o libro, quizades porque expresa o desexo que levo dentro, a intención fonda que me move. Por iso seguramente esa necesidade sempre de estar moi pretiño da xente que vive máis ao rente da terra, da xente da aldea, da xente labrega. Por iso este libro é un libro do que me sinto moi orgullosa en moitos sentidos, porque pon en valor unha muller labrega, porque visibiliza as mulleres labregas, porque presenta un liderado novidoso, e porque no libro, como entre liñas, hai unha aposta pola construción das organizacións e do colectivo desde unha perspectiva, coido eu, que diferente. O libro é froito de 3 anos de traballo e xorde da admiración e do agarimo a Lidia Senra Rodríguez, unha muller nacida nunha casa labrega e que hoxe en Galiza é unha feminista recoñecida, unha líder indiscutible do movemento sindical e que ademais tamén é unha referencia obrigada en todo o movemento campesino europeo e tamén internacional. Nun principio este traballo presentouse como tese de Maxíster de Estudos de Xénero na Universidade de Vigo e animáronme a publicalo, cousa que agradezo. Fixen a proposta no sindicato e deseguida o asumiron como un proxecto de interese e posteriormente Laiovento puxose en contacto comigo para ofrecerme a posibilidade de publicalo e nada, este é o resultado. Aproveito para agradecerlle á editorial esta oportunidade, en concreto a Sandra, a súa cara máis próxima para min, que corrixiu incansablemente o texto, tamén a Michel, que fixo a maquetación con exquisita paciencia. Aproveito para agradecerlle ao sindicato que creo en min e apostou por este proxecto, como digo, desde o primeiro momento. Lidia, tamén che quero agradecer, dar as gracias públicamente, aunque xa o fixen en varios momentos, así personalmente, por aceptar ser a protagonista central do libro. Despois de propoñerlle a idea e de dudar, porque decía ela, para que un libro co tema, sendo eu o tema, pois finalmente aceptou desde o convencemento de que este traballo podería impulsar as mulleres labregas, as mulleres, os compañeros e compañeiras da organización sindical en que traballa a diario desde hai tantos anos. E puiden comprobar daquela, unha vez máis, como en moitas outras ocasións, que un dos dinamismos básicos que impulsan a vida e a acción de Lidia é esta ansia polo ben colectivo e nunca un afán de protagonismo persoal. Coido que decatarnos deste dinamismo é xa unha primeira pista que nos adianta que estamos ante unha maneira diferente de liderar, de estar nunha organización. No libro, a parte central, que é o capítulo número 3, vai facendo narración do percorrido de Lidia desde a perspectiva do seu liderado anovador. Fala das súas orixes familiares, do nacemento da súa conciencia labrega. Fala da Lidia que inicia a súa actividade foscal, os comités de acción, os comités de apoio á loita labrega, organizando asambleas polas aldeas de Monforte,
cando ela contaba tan só con 17 anos. Fala de Lidia xa na loita sindical coas comisións labregas por terras de Lugo, que foi a época en que eu a coñeci. Fala dunha labrega elixida secretaria portavoz no ano 89, unha figura xa daquela cunha capacidade aglutinadora dun novo proxecto sindical e que exercería como secretaria xeral durante 18 anos. A única muller no Estado que ocupou esta máxima representación nunha organización agraria e unha das poucas na Unión Europea. Fala de Lidia, da súa participación como conferenciante en espazos como a ONU, nos foros sociais europeos, tamén de cando foi elixida para a Comisión de Xénero de Vía Campesina en representación de Europa. Fala de Lidia do ano 2007, ano do 7º Congreso do Sindicato, en que deixa o seu cargo na Secretaría Xeral. Lidia preséntasenos en toda a súa traxectoria como unha muller pioneira. A súa función na Secretaría Xeral coloca en posicións especialmente interesantes, desde as que toma conciencia da súa propia condición de muller, desde as que detecta a discriminación das labregas por discriminación de xénero e impulsa iniciativas como a Secretaría das Mulleres dentro do Sindicato Laboral. Quixen enriquecer este esbozo da figura de Lidia con achegas de persoas da vida da cultura e da política de Galiza, tamén de compañeiros e compañeiras que coñecen moi de preto a traxectoria de Lidia. Son 20 achegas que aparecen no libro. Todas elas van enriquecendo esa perspectiva. Quero agradecerles aquí expresamente a súa colaboración. Creo que ademais de enriquecer a achega, fan visible esa rede de afectos e de sintonías que de outro xeito quizás podería quedar abochada. Este libro destaca, polo tanto, o estilo de liderado de Lidia e destaca desde a categoría dos liderados entrañables, de aí o seu título. Cando escoitamos falar de líderes, pensamos en políticos relevantes, en gobernantes, en altos cargos, en grandes empresarios, e casi sempre pensamos en homes con capacidade para o mando desde a súa posición de autoridade institucional. No entanto, desde principios do século XX, millóns de mulleres no mundo están a reinventar a maneira de liderar. Comenzaron a emerxer das organizacións e dos movementos sociais cun papel propio, impregnando dos seus modos o xeito de liderar. Liderados cálidos, baseados no recoñecemento ás persoas, que xeran credibilidade e confianza e propician equipos. Liderados que facilitan, comunican, crean redes, que saben delegar poder e responsabilidades. Liderados que non excluen nin crean xerarquías, senón que suman e incluen desde a horizontalidade, que crean espazos de negociación e alianzas. Liderados que entenden o poder como poder para, poder de, poder con, fronte a esa concepción patriarcal que entende o poder como poder sobre. As mulleres líderes están a introducir algo novo na historia da humanidade. Traducen as súas propias vidas aquilo que presentan como proposta utópica. Hai unha coherencia fonda entre a súa palabra e a súa vida, unha coherencia fonda entre o seu pensar, o seu existir, o seu ser. E para min Lidia encarna este novo paradigma, este modelo. É un referente significativo para nosotras, mulleres, contaxiadas ás veces de estilos masculinos, jerarquizantes e autoritarios. E tamén pode ser
un referente válido para os compañeros homes, para transitar novas masculinidades, novas maneiras de ser e de facerse homes no mundo. Porque construir sociedades xustas e igualitarias precisa de homes e mulleres, de estilos organizativos, precisa de organizacións que vivan e actúen desde eses novos modelos. Ben, de todo isto é do que se fala no capítulo 1 fundamentalmente. Ademais, a través do liderado de Lidia, quixen contribuir ao recoñecemento de todas as mulleres labregas, da súa valía e valor, dos seus múltiples saberes non considerados, da súa fortaleza diaria e da súa consistencia vital para enfrontar situacións que precisan de 1000 brazos e de 1000 corazóns. Algunhas desas mulleres son moi queridas para mí. Algunhas delas foron e seguen sendo mestras significativas para a miña vida. A imaxe estereotipada da muller labrega galega, aínda hoxe, en pleno século XXI, é a dunha muller atrasada, case que de pano na cabeza e de vestido mouro, unha realidade case inexistente na actualidade, pero que pervive no noso imaginario colectivo. É certo que as labregas como colectivo seguen a ser ignoradas, seguen a ser invisibilizadas, tristemente invisibilizadas, eu diría, por mulleres, por labregas e por galegas. Construir unha ollada nova, como é a miña pretensión no libro, supuxo, polo tanto, un esforzo de construcción co fin de facer visibles as pegadas das labregas. Para iso quixen rescatar os nomes de algunhas delas que tiveron un protagonismo nas loitas sociais na Galiza de principios do século XX. E fixeime tamén nas loitas agrarias dos primeiros anos da democracia, nas movilizacións en contra da central nuclear de Xogo, na loita en defensa da marisma de Baldaio e na loita das encrobas. Quixen mirar aí para descubrir o papel activo, mesmo decisivo en casos que tiveron moitas labregas nesas loitas. Coñecer a historia desas mulleres e difundila coido que é importante, para min é importante. Para todas e todos nós, e en especial para as mulleres labregas, para decatarnos de que homes e mulleres temos aí referentes de quen aprender e non que recoñecer a autoridade. Este libro ambiciona impulsar a moitas compañeras labregas que están ocupando con decisión lugares de responsabilidade pública, tanto dentro como fora do sindicato labrego galego. Por iso no libro tamén se recolle o percorrido de autoorganización das labregas no sindicato desde a constitución da Secretaría das Mulleres no ano 90 ata a súa etapa de consolidación a partir do ano 2001. Un traballo constante do día a día ao longo de máis de 20 anos. Foron moitas as accións das labregas do sindicato. Algúnas das máis significativas son a loita polo dereito á cotización á Seguridade Social Agraria, a loita pola titularidade das explotacións agrarias, a loita pola titularidade compartida. Acadar a paridade, como dicía Lidia, na nosa mesma organización, tamén é un logro das labregas. Desde o último congreso, efectivamente, está recollida nos estatutos e xa é realidade en moitos espazos de decisión do sindicato. O papel das labregas no sindicato é un papel activo, cada vez máis activo, de iniciativa sindical interna e tamén de palabra pública. Isabel, Charo, Lupe, Ana, Pura, Pilar, Carmen, Marila son algunhas destas mulleres labregas. Mesmo algunhas das reivindicacións máis centrais do proxecto sindical a día de hoxe, como a loita pola soberanía alimentaria,
están abandeiradas fundamentalmente por labregas, ata o punto de que a mesma Lidia recoñece que o avance de moitas políticas centrais está directamente ligado ao avance das labregas. De aí a constatación de que as mulleres labregas están a se converter en creadoras de alternativa fronte ao modelo neoliberal actual. Elas, con Lidia por compañeira, fan nos crible que hai vida fora do neoliberalismo. Mais aínda, que a única vida posible está fora do neoliberalismo, neses outros mundos que soñamos e estamos a crear cada día moitos e moitos de nós. Ben, me remato, tan só decir que mergullarme na historia de Lidia resultou para mí un fermoso proceso de resignificación persoal que desexo fondamente agradecerlle. Será que efectivamente nos enchemos de orgullo cada vez que somos capaces de nomear con orgullo outra muller. Gracias, pois, Lidia, por ti, porque contigo o que facer colectivo en Galiza tomou un nome de muller, e de muller labrega. De seguro, o teu liderazgo entrañable non fixo máis que comezar.